sesións a vulnerabilidade da poboación infantil. Como sabedes, pois, en Marea presentou unha moción con amplas medidas para intentar deter, polo menos no que teñamos competencias a comunidade autónoma, ou alta taxa de risco de pobreza infantil. Foi rexeitada, mais seguiremos traballando nese sentido. Que ten que ver a pobreza infantil coa Risga e coas políticas de inclusión? Moitísimo. En primeiro lugar, por un dato moi relevante, que é un dato da propia Xunta, que entre as familias perceptoras de Risga, o 42,7% teñen menores ao cargo. Polo tanto, actuar directamente sobre a Risga, aumentar a súa cuantía é vital para deter a pobreza infantil. En fin, que a realidade social non dá lugar a triunfalismos. A crise en Galicia consolidou un modelo de desigualdade, un modelo tremendamente desigual. Isto vese tamén nun emprego temporal e moi precario, e o que temos que facer é, en lugar de dicir que non hai recursos, é aumentalos, como xa viñemos defendendo no pleno de teito de gasto, que nos parece insuficiente a dotación orzamentaria das políticas de inclusión social da Xunta de Galicia. Neste sentido, a propia Xunta evidencia coa súa política que hai un descoñecemento da realidade, que hai unha improvisación no feito de que no ano en curso, logo de terse aprobado eses orzamentos de 2017, pois modificáronse por 4 veces distintas partidas da Consellería de Política Social. Podemos volo desgranar, pasaremos vos tamén os datos, son públicos, vese evidente que o 22 de marzo, xa pouco despois de ter aprobado os orzamentos, xa a Consellería quedou sen fondos para 90 solicitudes de Risga. Despois, en abril, novamente, pois ten que facer outro novo expediente de ampliación de crédito para atender a 129 novas solicitudes de axuda. Vemos que as solicitudes de Risga non fan máis que aumentar. Para isto, detrae cartos de outras partidas que tamén son de inclusión social, que tamén son necesarias, e nos entendemos que isto non é máis que un reparto de miseria e que obedece a unha improvisación e a unha minusvaloración da situación real. E, aínda así, cos cambios orzamentarios son insuficientes os fondos. Teñamos en conta que a Risga, como vimos denunciando, é unha renda mínima, unha renda de inclusión, pois é das máis baixas do Estado, e que o seu orzamento, por poñer unha data significativa, pois é menos dun tercio da famosa cláusula de rescisión do contrato de Neymar. E así estamos, non? Dende En Marea, pois consideramos que se deben mudar radicalmente estas políticas, en primeiro lugar con máis orzamento para elas. Por iso cuestionaremos e interpelaremos directamente a Xunta sobre estes cambios orzamentarios, que non son máis que mover partidas míseras para unhas necesidades que son moitas máis. E teremos 3 reclamacións urxentes á Xunta que facemos neste mesmo mes de agosto, porque realmente o risco de inclusión social non ten espera. En primeiro lugar, a publicación inmediata do decreto que desenvolva a Lei 10/2013 de inclusión social. Levámolo denunciando moitos meses. En 2013-2014 debería terse feito ese decreto, é unha obriga legal, pero a Xunta a agosto de 2017 non o publicou, aínda cando o Conselleiro de Política Social dixera en 2 plenos que a súa publicación ia ser inminente e que se faría neste ano. Ese decreto regularía pois tramos de inserción e transición ao emprego. Polo tanto, nos o que achacamos a non publicación dese decreto que se quere seguir con este sistema de arbitrariedade na xestión da Risga, de opacidade, e ademais que se quere evitar ter que meter máis fondos para precisamente posibilitar eses tramos de transición e inserción ao emprego. É a única explicación que se nos ocurre para incumplir a lei, a súa propia lei, a lei que aprobou o Partido Popular pois tantos anos despois, e a pesar de que o conselleiro Rei Varela, repito, dixo que ia ser inminente esa publicación. Outra cuestión que lle queremos trasladar de xeito urxente á Xunta é, como xa expliquei, rectificar a política orzamentaria que afonda na austeridade e dotar con máis fondos as políticas de inclusión e servizos sociais comunitarios, que son a porta de entrada dos conflictos sociais. Especificamente, pois así, no debate de orzamentos de 2018 pediremos que se aumenten estas partidas, e especialmente a Risga, e tendo en conta que debe ir acompañada dese decreto que desenvolve aspectos que non están ben
tratados coa actual tramitación. E, finalmente, pois, como xa indiquei, outro tema urxente que seguiremos considerando é a pobreza infantil. E no Pacto pola Infancia que está promovendo UNICEF en Galicia e que vai a volver a reunirse con todos os grupos parlamentarios, nos poremos, e xa yo trasladamos a UNICEF este punto como fundamental. Repito, é ter un menor ou unha persoa menor a cargo por unha familia é un factor de exclusión. Os fogares que máis sufren a exclusión son aqueles que teñen persoas menores. Isto é unha vulnerabilidade terrible da infancia. Entón, actuar en políticas de inclusión, aumentando a súa contía, e actuar en políticas de emprego, porque o emprego é o principal factor de risco de pobreza, é actuar contra a pobreza infantil. En fin, que tamén dende En Marea, así mesmo, levaremos adiante un debate sobre o que son as rendas básicas, un modelo distinto da Risga, é distinto esta renda de inclusión mínima para quen non ten ingresos que un modelo de renda básica que é algo máis profundo. Teremos un debate interno en Marea, será tamén unha das cuestións que dende o Grupo de Política Social queremos levar a un vindeiro plenario e pois tamén trasladarlle ao conselleiro Arrei Varela, que acaba de ser nomeado para o Consello de Administración de Reganosa. Alegou a Xunta que este nomeamento se facía pois como para defender os intereses de Galiza. Nos pedímoslle que para defender eses intereses precisamente hai que aumentar os fondos da súa consellería, que teñen membros do PP calificado como irmán pobre da Xunta. Eles mesmos recoñecen esta pobreza orzamentaria. Dicímoslle eso, pois para defender os intereses de Galiza, publicar ese decreto, que por lei tiña que xa estar feito. El dixo que era inminente, e aumentar as partidas para a inclusión social. En fin, cumplir a lei tamén no asunto de Reganosa, que debe estar fora da ría, pero tamén cumplir a súa propia lei de inclusión social, porque melloraría xa neste agosto, dende xa melloraría a vida de moitas persoas en risco de inclusión social, de exclusión social. Perdón. Rematei, se queredes algunha cuestión. Pasamos vos á cuestión concreta das modificacións orzamentarias. As preguntas que llemos trasladar á Xunta, xa iniciado o período de sesións, consideramos un punto fundamental que dea explicacións por estas cuestións. Quería preguntar sobre municipios exteriores aquí en Santiago que a valedora pudo finalmente arquivou e que, das persoas sen fogar, se credes vos que estaba justificada a apertura dese expediente no seu momento, porque de Compostela Aberta dixeron que había animacións da valedora. E nos consideramos o mesmo, porque de feito cando a valedora compareceu no Parlamento considerou que eses expedientes eran un dos máis graves problemas de Galicia en función das queixas, cando só son dúas queixas no conxunto de milleiros de queixas que recibiu a valedora, e consideramos que se utilizou ese asunto partidariamente para confrontar co goberno de Compostela Aberta, que mesmo se fixo trasladando datos persoais das persoas que estaban naquel momento na Praza do Toural. Consideramos que foi un episodio que non se debera ter producido. Estamos en contacto co Departamento de Política Social de Compostela Aberta, que o que pedía e o que sigue demandando é que haxa máis medios para o propio Concello para políticas de inclusión activa, que a Xunta aumente tamén teña tamén a necesidade de coordinar estas coa saúde mental. Hai unha demanda dos colectivos de saúde mental, que é o Plan Estratégico de Saúde Mental, e que a Xunta non desenvolve máis alá de un que xa hai obsoleto, e polo tanto o que son necesarios en máis medios para os servizos sociais municipais e para a inclusión social, e non facer destes asuntos, destas persoas con estas necesidades, poñelas no foco mediático. Nos creemos que simplemente para desgastar ao goberno de Compostela Aberta. Credes que quizáis saído agora que se arquivaba porque verán e ten menos impacto? Pois, tendo en conta que nos acostuma a Xunta, que tamén presentou un anteproxecto de modificación da Lei de Saúde en pleno agosto, veño agora dunha reunión, neste caso da área sanitaria de Monforte, como representante do Grupo Municipal de Sober, de a candidatura Groma Sober, pois é o mesmo. Publicanse cuestións en agosto pretendendo que non haxa contestación social, pero o certo é que non se consiga o efecto agardado.